Hola a todos, soy María Solar, soy escritora, jornalista. Pedironme que recomende un libro que a mí me guste. Veredes, cando comezou esto da pandemia e do confinamento, cando nos meteron a todos nas casas, a min pilloume en plena mudanza, ou sexa, que me estaba trasladando dunha casa a outra casa. Cando unha se traslada, leva moitas, moitas, moitas caixas. Tantas caixas que chega un momento no que faz limpeza e dis non podo levar todo dun lado para outro. As poucas veces que me mudei, sempre tiven que doar libros a lugares para que os lera outra xente, a bibliotecas, porque xa non collían na miña casa, non? Creo que non hai que ter millóns de libros, sino ter os libros que queres que te acompañen. Así que, aínda me faltan estanterías, teño libros en caixas, remexín polas caixas e atopei un deses libros que eu quixen que me acompañara nesta casa nova e que teña un lugar novo nunha estantería que aínda non ten, pero que está a piques de chegar. É un libro de Fina Casal de Rei que se chama Fiz, o coleccionista de medos. Os libros valen para falar de moitas cousas e falar dos medos é algo reparador. Eu coñezo un neno que lle ten medo ás abellas, coñezo outro neno que lle ten medo á escuridade, coñezo unha nena, que son eu, que tiña soños repetidos nos que saía da casa en pixama e tiña medo de esquecer algo e de chegar a un sitio sin telo, sempre miraba 40 veces e levaba todo. Os medos poden ser moi variados e os medos a veces impídenos estar con normalidade no mundo. Fiz é un neno que ten medos e ten tantos medos que Fina Casal de Rei conta neste libro como fai que moitas veces este apartado dos demais porque os medos impídenlle estar con todo o mundo. É o neno máis medorento do mundo. Ten unhas ilustracións realmente fermosas que fixo Teresa Lima que son moi delicadas e son moi bonitas para falar dun tema tan tremendo como son os medos. Bueno, foi o zoo, pasou o medo, en todas partes onde el iba topaba un medo novo e un día, coa avoa Rosa que quedou ali a dormir, a súa avoa díxolle algo realmente curioso que o fixo pensar moito. Díxolle, meu rei, como és tan medorento? Se coleccionases todos os medos que tes, serías o campión do mundo. E a él, ser o campión do mundo pareceulle fabuloso, así que empezou a coleccionar moitos medos e a metelos dentro dun baúl. Uns medos que un día lle escaparon, pero sabedes que fixeron? Berraron tan forte, tan forte, tan forte, que conseguiron asustar os medos e volver a metelos no baúl. Agora, Fiz, ten os medos todos aí metidos, sabe que él pode metelos aí cando queira, e cada vez os seus medos son máis e máis e máis pequenos. Eso conta Fiz, o coleccionista de medos, escrito por Fina Casal de Rei, ilustrado por Teresa Limo e publicado por Oco Editora. Un libro que a mí me vai acompañar na nova estantería. Espero que a vos tamén. Un bico a todos.